Vilanova aposta polo cine para as súas noites de verán e por unha fórmula que está a coller novo pulo coa crise sanitaria do coronavirus, o autocine. As características desta actividade fan que sexa unha proposta perfecta para gozar dunha película sen riscos. Los que nos gusta el cine llevamos tiempo sin cine. El cine sigue siendo una actividad en este momento que tiene cierto riesgo, y más en verano, con gente de fuera y todo, sería un riesgo mucho más grande, ¿no? Entonces, el riesgo tenéis que tener en cuenta una cosa, es que en el coronavirus, estar al aire libre y con el sol desinfectando, el riesgo es mucho menor que estar en locales cerrados. A primeira sesión será o vindeiro 3 de xullo ás 10 da noite no aparcadoiro das Sinas e totalmente gratuita. Alí despregarase unha pantalla de 150 metros cadrados para a proxección da película Yesterday. Para que o son sexa perfecto, reproducirase en cada vehículo. Nós o que vamos facer é activar unha secuencia, neste caso para Vilanova, para que non interfira en outros tipos de secuencias. Con esa secuencia de radio, ti sintonizas a radio no teu vehículo e ti tes o control absoluto do volumen. Calquer tipo problema técnico que haxa por calquer vehículo, etcétera, vai a ter a disposición un técnico para axudalo. Dende a empresa organizadora explican que esta actividade ten cada vez máis demanda, pero o vilanovés será o primeiro autocine da comarca do Salnés. Ademais, o concello non desbota ampliar a programación. A ver cómo lo recibe la gente, es una primera experiencia, lo reciben bien, pues se puede repetir todos los viernes, los jueves o lo que sea, según las posibilidades que tenga la empresa, y vamos a probar repito, el sitio creemos que es estupendo, tiene una capacidad enorme y bueno, pues a probar. Este año hay que probar de todo. Os organizadores recomendan chegar unha hora antes da proxección para ubicar os vehículos. Ademais, o goberno local fai un chamamento para atopar algunha empresa que sirva comida e bebidas durante a proxección. Iso sí, sen que as persoas abandonen os seus vehículos para eliminar calquera risco de contaxio.